Ve, don Vicente, como todo chega. Quen lle decir a vostede que o Consello ia subvencionar o arreglo total das campás? A rehabilitación de propiedades particulares ten que esperar ata o ano que ven. Esperar? Eu non vou esperar que caia un monumento histórico de Portosás. Esperar, tedes que esperar vos pola miña decisión. A partir de 20 decibelios, segundo a normativa da Comunidade Europea, é delito ecolóxico, é delito... É que? Que esas teñen máis de 50 e se incumpre a normativa africana, entende, sobre contaminación sonora. Poñemos unha denuncia en Bruxelas que montamos un conflito internacional, mira o que che digo. Esas campás non me deixan dormir. Aquí está o parte médico. Sí, o son que emiten infrinxe o artigo 5/6 do regulamento comunitario sobre contaminación sonora en espacios urbanos. Tocamos las campás para pedir axuda e sair buscalo. Vos non aparecestes. Nós non oímos nada. Papá estaba botando unha soneta... Cala, Ladislao. Repite eso, Ladislao. Que non viñastes a ayudar porque non oístes nada. Non, claro, papá está... Pois creo que vai haber que facer outra medición de decibelios. Outra, sí. Sí, pero na vosa casa. Anselmo, cando queiras probar a caldeirada de foca, fala comigo. Eso sí, faina. Aquí. Hello, Mar do Norte, témola aí un poquinho máis para norte. Hello. Que pensas? Que tal, Pitus? Claro que non hai focas aquí, Anselmo. E o Mar do Norte está bastante máis para o norte. Ainda non coñeces a estes. É posible que aínda me falte moito para entender o ser de Portozás. Pero non te daste conta de que che están tomando o pelo e mofándose de ti. Podo ir pescar con algún de vos? Sí. Banqueira. E logo, queres ir ao mar? Sí, estou decidido. Quero integrarme en Portozás e o primeiro é coñecer todos os seus custos. Pois, mira, o conto é así, levo a posa, corremos, tens o Apoio na chalé, rajala, veña, a bordo. e dispaise, imos te buscar. Uy, vaya temporal está entrando. Só dicía eu, que non é un bo día para deixar a ninguén no petón das gaivotas. ¿Qué? ¿A quen deixaron o petón? Manwi. E Anselmo qué? Salmo non estaba. Que é isto de que non estaba? Fomos ali ao petón e ali non había ninguén. Anselmo! Ai! Onde estabas? Tiñasnos preocupados. Así que jarotas da cor do chocolate, non? Mais ou menos esas foron as súas palabras. E Ismael é todo un entendido no tema, non é? Ismael é un home do trópico. Claro. As baianas esas teñen aquel que che ponte esas as entrañas. Te ponte na súa pel. Esas nuites de troula pola parte de Bahía, os cantares do Pixingiñas, os bongos... Deixa, que xa te entendo. Eu creo que sería un tema ben interesante desde a perspectiva de Portosás. E ademais, Ismael, como che diría, coñece o tema de primeira man. O que se di un tema quente. Como esas femias, é outro poder, é outra morfoloxía inclusivamente. Sí, pero sabes xo que ti tamén entendes bastante do tema. No, deso nada. O entendido é Ismael. E o único que fago é transcribir as súas palabras. Non me entendas, mal, non quixen dicir que... Eu entendoche perfectamente, pero sabes o que pasa? Que mentres eu siga sendo a directora desta emisora, pois... Mira, ti non vai haber ningún programa sexista. Pois non me entendiches nada. Ai, non. Eu non falaba de sexismo, eu non falaba de mulleres, eu falaba de biodiversidade. Os pasariños, os carripaxos, os merlos... Pois ese é un tema prioritario na Unión Europea. Marixiña? Moi ben. Pois, cando queiras empezamos, que aquí o Brais documentouse dabondo sobre o tema. Ai, sí. Xa verás, debese por facerte entrevista. Que un profesional. Senta, por favor. Pois non, gracias. A ver, vou pousando isto Pousa aí, pon os auriculares e comenzamos agora. Vou. Temos con nós a María Ares, que, como sabedes, é responsable da Axencia de Desenvolvemento Local de Portosás. Contanos, María, tes unha noticia importante que lle comunicar á nosa audiencia. Pois sí, a Axencia tramitou unha solicitude de axuda para impulsar proxectos de desenvolvemento autosostido da comarca. E que tipo de proxectos son eses? Pois son proxectos que transforman o noso patrimonio histórico e medioambiental e unha industria que vai dinamizar a economía de Portosás e mellorar tamén o benestar. Todos os proxectos presentados van obter a axuda económica da Unión Europea. Ai, non ten por qué. De feito, vai vir unha funcionaria da Unión Europea para avaliar cales proxectos son válidos. Polo que contas, Europa vai examinar a Portosás. Que tal fixemos os deberes? Home, hai
A ver, hai de todo, pero aínda se está a tempo para corrixir erros e presentar a documentación pendente ou necesaria. Por eso, para calquera consulta, eu vou estar en horario de mañán e tarde na axencia. Xa escuitaron a María Ares. Os que non fixeran os deberes que pasen pola súa oficina. Quedan 2 días antes da visita da funcionaria da Unión Europea e hai que bulir. E tamén quería dicir que é unha oportunidade histórica para Porto Sás. Estou seguro de que lles imos ensinar a eses europeos quen somos en Porto Sás. Gracias, María. Gracias a vos. Pois, habendo cartos polo medio, vais ter que aturar moito conto. Vai ser moita festa. Levas o carné? Carné non teño. Teño pasaporte. Bueno, pasaporte. Ai, oxe, cajarabat. Che, e ti vas levar esa chaqueta? Sí, ¿qué pasa? Ai, miña nai queri. Home, que parece Celia. Ay, papi. Mire, que lle decimos a muller? Bueno, chegamos ali, Chegamos, sorrindo. seguro. Entras ti primeiro, eh? Sí, boa impresión. Entras ti primeiro. E non tes... Os pais perfectos, somos os pais perfectos, ¿ok? Non tes nada oscuro? No, non teño. Vou así. Veña, apura. Estou nervioso. Ay, bueno, papi, ti queres ir, non? Sí, quero ir e quero entrar pola porta grande e quero... E quero que ti queiras. Sabes como che dixo? Xa, con esa garabata. Sí, é a que teño. Garabata musical. Por qué? Porque toca la flauta, chico. Ay, estás divino. Hola. Hola. Vaya, non sabía eu que tivera tanto poder de convocatoria emisora. Impresionante. Pola conveniencia, neniña, pola conveniencia. Encanta ventan os cartos. Pero que conveniencia? Se os cartos veñen da Unión Europea, pois para proxectos que van a axudar a todos. Pero se os cartos viñeran para o Consello, habíanse repartir como é debido. Pero claro, vindo para os particulares, porque ti que podes esperar deses? Cada un mira o seu. No Consello miranse as cousas de outra maneira. Mírase polo ben de todos, polo ben de Porto Sás, como ten que ser. Sí, claro, que alcaldes e os conselleiros non son particulares tamén. Ademais, o beneficio dun... Xa. O que tendes os mozos é ese idealismo, que Deus vos conserve eses vos pensamentos. Pero mira, faime caso, neniña. Ese é o único beneficio que queren é o seu lucro persoal. Faime caso, digo eu ao tempo. Mira, Elena, no teu proxecto para mañá as embarcacións tradicionais non está claro os cartos que vos ides desembolsar para isto. Home, que non se trata tanto dun proxecto financeiro ou empresarial como dun proxecto cultural. Entendes, María? É o valor espiritual de recuperar a tradición. Aí falaches, Elena, o valor espiritual. É tan espiritual. Sí. Panda carallo, son cartiños que choven do ceo. Maná! Non toda esta vida son cartos, Ramón. Ao mellor paga a pena facer algo do que non nos avergoncemos, sabes? Algo que merece a pena conservar. Conservar, o que hai que conservar son os cartiños no peto. O resto son andrómenas. Que che aproveiten das de empapelar o cadeleito. Veña, arreando, Elena, acabamos a peseta. Veña. A ver. E non te metas, te cousa miña. Miña, tamén. Quero a miña tallada. Francisco. Moi ben, Pitusiña, moi ben.
Non traballas moito, nena? Ata mañá, padriño. Pitusa, por favor, mira a ver se ten por aí a sentencia do Fariñas, máis o expediente do... Pitusa, encontrase ben? Sí, desculpe, señor xuiz. De que expediente falaba? Do expediente Currás. O expediente Currás? Sí, ese é o asunto que máis lle preocupa últimamente, non? Se ten algo a queixa, señor xuiz? Veña, muller, era unha broma. Que cando volve Currás? Non vai vir polo de agora. Iso é bo sinal, non? Sinal de que lle vai ben, que ten moito traballo. Sí, eso di el na carta, que non dá feito e que non pode vir ata máis adiante. Oh, coitado. Que expediente buscaba? Nada, deixese de expedientes, Pitusa. Por unha vez faga algo por vostede. Non se preocupe, dígame o que quere. Ben, pois voulle dicir. Quero que collo unhas vacacións. Será un chiste, con a morea de traballo que hai sempre en Porto Sás. Veña, muller, tampouco vai caer o ceo en riba da Vita porque vai un par de semanas a Canarias, non? Ali, a praia. A mí non se me perde nada na praia. Xa, pero eu que sei, así aproveita e fala con Currás e seguro que el fai ilusión que vai a ver como traballa, non? E o ben que lle vai. Eso terei no que decidir eu, non lle parece? Non, desde logo, claro. Eu só quería axudar. Gracias. Agora lle busco ese expediente. Cal era? O expediente do caso Larouco e máis a sentencia do Faro. Bos días, xente da lei. Hola, bos días. Que tal? Xa teño as diapositivas. Tes que vir pola casa a velas, Pitusa. Preparo unha cea fría, o proxector, e a banda de son coas cantigas de apareamento. Ti é máis eu como no cine. Que me dis? Iso. Que di, Pitusa? Cantigas de apareamento e todo, Señor xuiz, non sei de que me está falando. Eu teño traballo. Moi difíciles de conseguir, por certo. O charadri e os alexandrinos ten unhas particularidades moi salientables no canto da reproducción. O chaladrius alexandrinos. Comúnmente coñecido como a píllara papuda. Ah, sí, a píllara papuda, sí. Sí, claro. A píllara papuda, sí. Ben, cando teña iso, Pitusa, xa mo trae o despacho. Mira. Que me dis, Pitusa? A cola. Un respeto. Que che dicía, nena? Os cartos van servir para encher os petos de algún manjante que eu sei, como Ramón. Manjante? Chamáchesme manjante? Era boa. Eu manjoneo os meus cartos. Non fago como a ti, que manjoneas os cartos dos demais. Queres calar? Non me dá gana. A couja, Ramón, non ves que ela ten que mirar por Porto Sás? Mira quen falou de mirar. Cachopo virou. Ollo co que dis, Eu quero a miña tallada. Que cando escuitei a María falar na radio, dixen eu: Paco, dixo Francisco, aquí hai tallada. E podes saber cal é o teu proxecto, Tarasido? Pois é unha cousa distinta. Faltaría máis. Quérenosla contar. Non temos todo o día, Para empezar, non é unha cousa económica desas de ter lucro. O meu é de necesidade. Quero unha pensión por pobre. Outro manjante. Que o meu non é calquera cousa. É un asunto espiritual. O teu é un asunto espiritual. Espiritual, polo de agora, que despois... Vos habedes querer que vos lo explique en inglés, non? Porque ao mellor pensades que esas axudas vos las dan pola cara bonita ou algo así. Pois máis vale que vos puñades a facer algo serio, porque mañán ven a funcionaria da Unión Europea e como non teña aquí proxectos serios sobre a mesa, vai marchar. Vale, así que gracias por me deixades traballar, Así se fala. E calado. Sí, neso tes toda a santísima razón. No económico e no benestar estamos todos de acordo, pero eu non marcho daqui sen a miña tallada, E a que pensas que veño eu lá? Oi, que eu non vim aquí de visita. Este é o meu proxecto. Veña. Miredes que eu son a xornalista. Todos uns manjantes. Tío, que é unha intrigante. Ben, os datos persoais xa están completos. Agas o código postal. O código postal empeza en 3, sí. O código... Tanto ten o código... Vostede pon Bar Petróleo, Porto Sás e chega, non ten perda, de verdade que non... Aquí facemos as cousas un pouco diferentes. Un procedimento de adopción é un asunto moi serio e require ir sobre seguro no que toca aos aspirantes, incluído o código postal. Espero que me entenderan. Si, como a gloria do día é serio e riguroso tamén, pero
O que lle quero dicir eu é que guíese vostede por min, que dígolle de corazón, e ainda que non o poña, que poña só Bar Petróleo Portosás chega. Moi ben. Agora necesito facerlles unhas preguntas sobre certos aspectos da súa intimidade. A intimidade de que intimidade? Necesitamos os datos persoais que nos permitan valorar a súa idoneidade como pais. Pensen na responsabilidade de confiarlles o futuro dunha criatura de por vida. A súa responsabilidade, pero tamén a miña. Dai que teñamos que entrar en aspectos íntimos. Intimidade, Pero pois... íntimos como de íntimos, porque cando viñemos aquí non sabíamos que tiñamos que contar todo así Se de non queren repente. someterse á entrevista, podemos deixar aquí. Non é eso, que vai que a miña muller Belinda máis eu pois estamos un pouco tensos porque vai, é a primeira vez que temos un método destos de adopción, pero vostede pregunte que non temos segredos nós, non? Vostedes traballan no sector da hostalería. Traballamos no bar. Traballamos no bar desde que abre o día ata medianoite e traballo non ha de faltar. Vexo aquí que o seu domicilio particular e laboral é o mesmo. Sí, vaya, sí, coincide. Nós traballamos en baixo. E dormimos arriba. Ou sexa que viven no bar. No bar propio, non en riba. Gustaríame coñecer algúns datos da súa biografía persoal. A miña vida, pois non sei, a miña vida resúmese nesta tatuaxe. Eu botei a metade da miña vida embarcado, máis da metade da miña vida embarcado. Unha vez namorei dunha muller, namorei de 50 mulleres, namorei dunha, tolei, perdín o sentido e un amigo quería tatuar o seu nome, un amigo díxome, as mulleres veñen e van, o que queda do país, e tatuei aquí o escudo de Portosás e xa quería volver a Portosás porque ali tiña eu a miña vida e topei con esta muller. De arrebato en arrebato. Jatados de rapaces, agora eu son un home casado feliz. Vostede procede da República Dominicana? Si, a miña muller Belinda emigrou. Antes éramos nós os que emigrábamos a Latinoamérica e agora veñen elas. Se non importa, prefiro que mo conte a señora persoalmente. Dille ti. Cheguei cun contrato de traballo porque xa sabe como está o do traballo na República Dominicana, Sí, que empresa contratou? Unha empresa. Era unha empresa de hostalería. Se fai o favor, deixe que fale ela. Cheguei cun contrato de camareira e meterme nunha casa de putas, de trata de brancas, é así como se chama. Pero gracias a petróleo, hoxe en día traballo na hostelería. Espero que eso conteste a súa pregunta. Limítome a facer o meu traballo, non é nada persoal. Moi ben. Falemos entón das súas relacións familiares. Pois moi boas aquí en Portosás, somos unha familia. Teñen parentes na vila? Que parentes? Pais, avós, tíos, curmáns? Aquí somos unha familia como nos circos. Ou sexa, non teñen parentes? Somos unha gran familia, coñecémonos todos. Non, Belinda, non temos parentes, non. Cabestro. Mollo de esterco. Lesma. Trapalleira. Medio home. Macholo. Croicas, que es un crica. Lurpia. Lurpia, que sabe lo que dice. Velut aegris omnia vana e variam semper dant otia mentem. Que dixeche? É unha frase clásica, forxanse fantasías vans no lesere e pérdese o sentido, ánimo extravíase máis ou menos, non? Que quere dicir que importa que perdeu se o tempo perdemos todos, non? E así nos vai. E se por unha vez nos poñemos todos de acordo e facemos algo que nos beneficie a todos? Se por unha vez deixamos de nos aldraxar? Non, que vos parece se probamos? Ves? Aí falaches. Por unha vez alguén dixo algo con sentido. Sigue. Nada, que dixo eu que se nos poñemos de acordo e facemos algo en común, podemos sair todos beneficiados, non? Pero temos que ter claro cal é o noso obxectivo e non temos moito tempo. Así que desde este momento, todos de acordo. Estamos? Estamos, sí. Ben, para conseguir o noso obxectivo, que é? Hai que saber contra que loitamos, por que loitamos. E por que loitamos? Por sacarlle unha tallada aos europeos, non? E se nos poñemos de acordo, enjanámonos como a chineses. E vos pensades que os europeos son panacos de todo, non? Iso é o que pensades. María, o noso obxectivo é enjanar os europeos, sacarlle tallada, pero unha tallada que nos farte, eh? Unha tallada que nos farte. Eso sí que é un discurso. Este é o meu Ladislao.
Que ben fala. Si, non sabía que tiñas dotes de parlamentario europeo, Vaites, que parecías un coitado, Vaya labia. A partir de agora, o seu expediente ten que pasar por un proceso de verificación e, posteriormente, evacuarase un dictame. No seu momento, comunicaráselle a resolución correspondente, incluílos na lista de adopción ou rexeitalos. Xa se verá. Moi ben, e vostede non podería adiantarnos algo a nós? Polo momento non lles podo dicir nin sí nin non. Pero vostede ten experiencia e pode dicirnos algo, non? O meu traballo consiste en recoller información e trasladala. A resolución non está nas miñas mans. Vai a vostede resolver, non resolve, pero algo terá Se pode mostrar unha esperanza. Porter, pero pensen que se trata do futuro dunha criatura. O noso traballo consiste en atopar as mellores condicións familiares nas que introducir un neno de por vida. Solvencia, estabilidade, medio social e familiar favorable, itinerario biográfico que garantan... Eso quere dicir que non? Eu non dixen iso. Teñen que agardar a resolución. Bueno, marchamos porque aquí xa saben todo o que teñen que saber e non importa nada máis. Belinda. Vaya, desculpe que a miña muller está un pouco nerviosa, pero encantado de todos os xeitos. Non se preocupe. E desculpe de novo. Aburín. Ben, non se pode ir á guerra según a estrategia, non? Ides ver cal é o plan. Conta, fillo, conta. E con toda a tallada. Pero deixa de falar, Veña, conta, home, veña. Podo. A causa está na imaxe que queremos dar, que queremos ensinar de Portosás. Un consello, non me digas. Era boa cara. Simple. Así me gustan a mí as cousas simples. Pero cala a boca, home, non molesta. Imosches ensinar a eses europeos o Portosás que queren ver. E cal é ese Portosaso? Un paraíso, Elena, un paraíso atrasado, eso sí. Un lugar idílico, afastado da tecnoloxía e da cibernética, un lugar natural, digamos, o paraíso da biodiversidade. A biodiversidade? Sí, porque dese xeito, eles verán o noso como un paisiño no que será doado investir en turismo, por exemplo, ou en empresas de artesanía, ou en infraestructuras, onde tamén a xente moza poida amosar a súa creatividade vía cibernética e tamén garantiremos a conservación de tipos en vías de extinción. Moi ben, pero comigo non contedes e se era unha carallada xa basta. Viva Ladislao! Viva Portosás! Viva a tallada! Podedes ir largando se queredes organizar unha fraude. Fora daqui. Vale. Hai moito que facer e pouco tempo, Asuito no petróleo, vale? Ali estaremos. Ladis, espera! E ti que? Quedas aí tamén? Non te poñes así, muller, que non é nada persoal. Cousas de política. Ai, de política. Tes que ir a facendo política, María. Que tal o problema? Cal deles? Oye, refírome ao problema médico. Volviches ter perdas? Nada, man de santo, Anselmo. Pero falar así tan claramente destas cousas... É que a mí gustame ser franco, non me gusta andar ás agachadas. O único que fago ás agachadas é espiar os paxaros. E iso para que non se asusten. Xa. E como me gusta ser franco, quería dicirche que estou namorado. Quería saber o que ti pensas e crees que ti é máis eu. Sí, Anselmo, eu tamén sinto algo por ti, pero... Pero non estás segura. Entendo, non lle quero facer dano a Currás. Xa o entendo, muller, pero que o corazón é moi egoísta, é unha máquina que non hai quen a goberne. Justas, Anselmo, eu desde que che coñezo ata miro de outro xeito os paxaros, pero non son capaz de esquecer a Currás. El non o merece, eu... Ai, non sei que facer. O que tens que facer é clarexarte, Pitusa. É doado de dicir. Eu non dixen que fora doado. Digo que o que tens que saber é o que sentes. Por que non vas a Canarias e falas con Currás? Ao mellor así... Pero hoxe parece que todo o mundo está empeñado en que eu vaya de vacacións.
Veña, veña, non hai tempo que perder. Hai que poñerse a traballar en adesentar a vila para quitarlle os cartos aos europeos eses. Escoitade ben o que ten que dicir Ladislao, que ten unha idea esa. Veña, Ladislao. Gracias, Celia. Ben, como sabedes, os europeos debesen polos espacios protegidos, polas paisaxes bravas, polos costumes ancestrais, non? Eu dixo que o que temos que facer é converter Portosás nun bastión, no último espacio cultural europeo auténtico do ano 2000. Xa está ben, gracias, señor, xa está ben de que os de Cormella nos chamen porcosás, porcos. Eles, os de Cormella, Paco. Desde hoxe, nós temos que ser Portosás, o paraíso celta. Ala, Celta! Cala, túsaro! Moi ben, Ladislao. Agora vai resultar que os cartos que me espatufaches en Santiago foron un bo investimento. Pero non me tal o remo, non, papá. O que necesitamos é unha boa organización. Entende? Que fixeches aquí? E mañán ven o funcionario da Unión Europea, que... Vale, eso está moi ben, pero... Eu pregunto se poderemos pedir cada unha cousa que ele queira. Home, claro, cada un que faja ca súa tallada o que lle pete, non? Pero, xentiñas, de que estamos falando? Cal é o obxectivo? Non sei, pero a radio necesita equipos novos, A radio, é un coche. Eu quero a miña pensión, ou cando menos media pensión. Calade! O que fai falta en Portosás dispensando a cara dos presentes son uns mexaduiros públicos para que os machiños daqui mexedes baixa coberta, ou non? Perdoade, pero estades mexando por fora. Eu creo que o que hai que facer co diñeiro europeo é un forte investimento en industria. En industrias artesanais que recuperen a nosa tradición cultural. Déixate de culturas. Aquí o que fai falta son cartos ao caixón que ire leixón. É un jacuzzi. Unha piscina. Unha É unha motosserra. A ti nada, Belín. Ti non lle pides nada só para lá. Eu? Eu quero un fillo. Pero, Belín, esa non é cousa dos europeos. A mí unha tesoura viñame estupendamente, Ei, é logo ti que fas por aquí, ó. Tes aí a toda a tripulación no bar, e máis a clientela toda. O raro non andar ti polo medio a enredar, non? Sí, é raro. Vas deixar pasar os europeos sen aproveitar a ocasión e... Ai, que non... Non teño corpo para aturar a ninguén hoxe, non... Algún problema? Non, xa non sei se é problema ou é vergonza, xa non sei. A ti tampouco che gusta o entroides que ten aí montado, non? Non, a min como se comen pola cabeza. Eu o que teño é algo persoal, é algo desagradable, che. Pois, desculpa, non quería molestar. Que va, calo, só, se ti... Non, ti nunca molestes, che. Non sei, a máis, sí, quería comentarche que, vai, fomos á oficina da adopción, por ver de apuntarnos na lista esta, Sí, xa vos dixen que o proceso de adopción que é moi longo e complexo. Comentaras que non era... Vaya, que non era chejar en encher, pero que miña nai, miña nai. Pero cal é o problema? O problema é Greta, a Greta esa. Como? Greta García, unha elementa che de 3 pares de xoguetes, un... Bo. Sí, Greta García. Sí, Greta Garbo, Greta con moito garbo, ela, unha cobra, unha cobra, é o que é. Tens que entender, Petróleo, que ás veces fan preguntas que poden ser un pouquiño molestas, pero que non o fan por ofender. Miña nai, pois... É o procedimento. Descúlpame, Carlos, se non o fan por ofender, disimúlano moi ben, porque non... Lindiña, sobre todo, que eu... Lindiña ia de boa fe, con toda ilusión, eu tamén, que queres que che diga? Pois queríamos o rapaz, pero é que... Mira, estou seguro de que ademais ide ser os mellores pais do mundo. Pois, non sei. Gracias, pero Greta non pensa igual, porque o mínimo que dixo é que éramos indignos. Que éramos indignos de ter unha criatura. Eu paso a metade da miña vida traballando, sendo legal. Teño unha muller que é unha mulleraza que a miraba dun xeito que remoía os adentros, que mirar a miña lindiña desa maneira, non o é.
ninguén a mira desa maneira, porque estaba lindiña diante, que se non fago unha barbaridade e patenas. Veña, tes de que animar, non? Xa verás, ides conseguir ese neno e todo isto ides esquecer. Xa verás. Que miña nai lindiña con todo o que pasou e mirala dese xeito que... Esa Greta tiña que bicar o chan que pisa a miña lindiña. Hola, Greta. Hola, que hai? Son Carlos Porto, facultade, lembras? Sí. Sí, ben. E ti como estás? Ah, alegro. Sí. Pois nada, eu sabes, agora estou de Suiza. Non, nunha vila. Sí, en Portozás, na Costa da Morte. Non, tampouco para tanto, muller, voume facendo, sí, máis ou menos. Sí. Mira, oi, Greta, chamábate porque xa hai moito que non sabía de ti e... Claro. Sí. Mira, tamén que che quería pedir unha cousa. Tiña entendido que segues co das adopcións, non? Sí. Xa. Sí, mira, xa sei que non é moi ortodoxo, non? Pero sei que estiveron contigo uns amigos meus. Sí, Celso Puga e... Eses. Sí. Sí, son daqui, de Portozás. Mira, poderíasme dicir algo? Teñen posibilidades de... Non, sí. Non, claro, Greta, xa sei como son estas cousas, claro. Non, se non fose porque os coñezo ben e son de toda confianza, pois non te estaría chamando agora, tampouco. Claro. Non, o único era que se poideses, pois, que viñeses coñecelos algo mellor antes de tomar unha decisión, que vises como viven e como son. Non, digo só se podes. Pois moitas gracias, Greta, sí. Sí. Mira, o que sí che agradecería que non lles comentases nada de que te chamei, sabes? Non, para que non pareza o que non é, vale? Vale, moi ben. Veña, de acordo, pois vémonos aquí. Sí. Veña, ata logo, un bico, e gracias, Greta. Ata logo, chao. Ben, primeiro, atrezo e vestiario, traxes típicos, que non teña farrapos, así tipo Paco, Ben, segundo, móviles non, os móviles non apagados, ou mellor non nos traes, deixados na casa, Ben, logo, ambientación musical, a nosa arma secreta, os gaiteiriños da vila, esa alía, e despois, moita mostra de hospitalidade primitiva, tipo Aila Lelo, ou como é, ou Paco, máis ou menos, nada de neno, tío, nen barejantes, noutrora, arestora, finuras, nada, e que o funcionario se sinta acollido, así que todo o mundo, para comezar, ofrecendo o seu chabolo xa, Empezando pola primeira casa de Portosás. Era boa. A señorona pensa que a súa casa é a principal e un pouco de lixo. Falaba da miña casa, animal, senón da casa de todos, do Consello. E ti cala, deixa de comer. Celia, non me parece unha boa idea, O Consello é un edificio sólido e nobre, pero non me parece a min que teña nada que ver co que di aquí o noso letrado, de presentar unha sociedade idílica en Xebre, non? Tal eso, sí. Entón, o pendello de Currás é o tal. Así que queredes estafar os europeos, non? Pois claro, Paspán, non se van ir de balde. Ai, non, han de deixar en Portosás unha boa tallada. Un inciso. E de onde vai sair esa tallada? Alma cándida, pero de onde vais a ir? De Europa. Ai, corrixídeme se me trabuco, pero Portozás non pertence a Europa, non forma parte da Unión Europea. Ai, criaturiña de Deus. Se os europeos din que sí, nós non imos dicir que non, ou que? Se eles pensan que sí, nós pensamos que tamén é punto. Pois logo a tallada sae dos vosos impostos,
Ladislao, eu a parte da pensión por pobre e por chosco non podía pedir outra pensión por carrejar a Ismael. Por aturar, o que has de dicir. Sí, non, sempre se lle pode sacar algo, se cadra polo apoio inmigrante. De inmigrante nada, que eu son de Portozás como todos vos. Eu tamén. Vale, apoias a moción da minoría étnica, de acordo. Belinda, ti podes estar, pero calada. Ti, Ismael, non che parece mal, pero mañá non veñas, porque, mira, por min podías, pero non quero crear unha confusión entre a identidade étnica, que é moi importante aquí, mira, metede vos a identidade étnica ese, onde vos pete a todo. Ismael, sea polo ben da vida. Ya pasade de nós, sodes uns apavitados en racismo. Pauliña. Non lle lo teñades en conta. Xa sabedes que aos mozos podelle máis o corazón que a cabeza. É o amor, Celia. O amor. O importante é a tallada. Sí, señor. Unha boa tallada do orçamento europeo. Home, pois falando de talladas, non vos parece que lle teñamos que facer un xantar a funcionaria de impresión? Está todo previsto. Eu non penso cociñar, Ladillao. Alá ti. Veña, jaiteiros, muñeira de chantada, que ensalle, Celia, Des un café. Pero ti que pensas que son parva ou que? Vas me dicir que Brais inventou das baianas, a que sí. Por eso te considero un experto. Esas xeracións. Sí, claro. Nenas que che poñen tesas as entrañas, non che soa? Paula, vas seguir con esa teima? Que teima? Ademais, non me importa, Paula, ti é a única garota que me importa. Mirade, parelliña. Hoxe estou de tan bo humor que a que non sabedes a onde vos vou mandar co voso consultorio sentimental. Perdón, non me dera de conta. Ademais, viñache pedir perdón tamén por non che apoiar onte. Mira, xa sei... Xa sabes que? Que mal está feito, pero... Non foi culpa túa, Paula. Pero a mí o que me amola é apoiar a xente que non o merece. Mira, tanto traballo, para qué? Para nada. O fracaso non é teu, é de Portozás. En canto se descubra semellante entruido, borran esta vila de calquera investimento. E esta oficina terá que fechar. Estou encantada porque vou parecer a causante de todo isto. Que va, muller, dilles que a xente non está acostumada a este tipo de xestións. Que a crise nos sectores básicos produce ansiedade moi especial, eu que sei. Sí, eso é. Sí. Ademais, podes pedir un novo prazo, non? Non. A única salvación que pode haber é que a xente deixe de apoiar a Ladislao. É que fracase o plan del porque xa tiña que ter fracasado moito antes. Xa, eso sería o lóxico, Pedro. Ves, Roberto, nunca se deben perder as ilusións. Eu que creía que xa o tiña visto todo en Portozás, pero é que isto debe bater algún récord. Que lles darán a esta xente para seren tan excéntricos? Non dis nada, Roberto? Nada. Ti sempre tan calado. Que? Nada, che, aquí todo bello. Nada de nada. Nada de todo. Se me bajo a Turuxa, Moi ben. Ei, a ver unha cousiña a todo o mundo, Vos os dous, veña para atrás, tedes o pelo de cor. Imos dar a idea de que isto é un día normal, entendedes? Un día normal nesta pequena comunidade afastada da civilización, estamos? Mas mola para este pobre saco a chosco dun ollo. Vas ben, terás ido pa un pouco... Alumeada a noite deste bello tolleito. Moi ben, papá, Que tal? Este é o papel da miña vida. Isto é o que sempre quixen para min. Ela, o Napoleón Celta, ou que? Moi ben, E vos as dúas, guapiñas, que... Ai, sodes vos. Neno, para sido por non facer non fai nin que traballa, Xa, Eu non sei que vos diga, me parece un único auténtico deste cuido. Non había bola de millo, ou que? Non había muller. Pero se pa... Mira, mira. Ladislao, nós temos un problema. Non me vir con problemas, vostedes que bailar e punto, Pero que temos un problema de conciencia. Ai, xa tedes conciencia, xa vos medroume, a que ven? Ladislao, a nosa conciencia non nos permite participar nesta farsa. Mira, vergonza vos debería dar a vos, os maiores, enredala a xente nova neste enjano institucional. Pero que dis de enjano de que? Isto é unha táctica para acadar fondos económicos que beneficien a toda a bisbarra e máis os arredores, entende? Vale, Ladislao, que parece un parlamentario. Si, non? A ti que che parece, que somos parvos? Ou crees que temos todos un preso ou que? De preso nada, isto é de balde, De balde? Que leímos de mal en peor. Esta é protección de menores. Isto vai chegar a Bruselas, xa A ver, veña, que lle dei jaldrupadas, veña, Nos vivimos na economía real, Ladislao. Leria, veña, terei por aquí, pero non lle dixir nada a ninguén. Vamos, ayudei. A globalización, Ladislao. Veña, bailar rapidamente, logo repartir, a ver que tal o facemos, pardamos. Veña. 1, 2, 3.
Venga, feito, un poquinho máis de forza, Xa, pero aquí non hai nada. Ei, nen, que? Nada, eu vexo todos os coches que son da casa. Espera. Ai, non. Amigo Corrás. Non, así non. Querido Corrás. Tampouco. Evaristo, 2 puntos. Así é distante demais. Mellor así. Corrás, meu queridinho. Así é demasiado. Como che vai, meu gorrionciño? Miña ave fría. Non sei que me pasa hoxe, que... Non dou pé con bola. Non atopa as palabras axeitadas, polo visto. En cada palabra que escribo, sinto que lle estou mentindo. E Corrás non o merece, Anselmo. En realidade, é que non sei nin o que é verdade, nin o que é mentira, nin o que lle de decir. Pois empeza por aí, dille que estás confusa, que precisas velo para clarexar as cousas. Pero así, en frío. Se fose un oficio xudicial, pero é unha carta persoal. Iso non é problema, chámao. Non ten teléfono, ou polo menos eu non o teño. Pitusa, aquí non vas clarexar o barullo que tes na cabeza. A solución está nas túas mans. Xa sabe lo que sinto por ti. Eu son home dunha soa palabra. Estásme dando un ultimato. Non, pídocho por favor, vai onde a él. Canto máis tempo deixes pasar, peor é prostres. Quen sabe o que é mellor facer nestes casos? Calquera cousa que decidas facer é mellor que quedar a velas vir. Para ti é moi doado. De verdade pensas iso? Entón, eu aquí estou demais. Anda carallo, carrapazas tamén. Ei, están aí! Aí ven o coche xa. Veñen aí os pajáns, papá? Sabe o que temos que facer, non? Veña afinando as jaitiñas que non temos todo o día, nenas? Paco, que fas aí, Francisco! Veña, Carmiña, non o deixes que mire, Veña, vos, cabeciña no pilón xa. A ver esas pandeiretas como están? Ben, afinadas, vos. Veña, as jaitiñas. Que, nenos, que? Ven, Pili, Xulia, xa non vendemos máis nada, desde agora chamaste Palmira, estamos? Vean, Xenaro, bote un aquí, que para subir, Xosé Antón, facendo as cuncas, vai, por Porto Sás! Hola, bons días. Toma unha caña aí, Belinda. Ela ti que faz por aquí, ó? Como non estás aí cas autoridades recibindo os europeos? Estragar un día de vacacións? Non, ó.
Mentres Ladislao e Taracido anden entretidos cos europeos, non hai medo que aparecen polo xulgado. E para que todo fora perfecto, Pitusa anda ca cabeza chea de paxaros, así que por aí tampouco hai perigo. Que máis se pode pedir? Petróleo, Belinda, tomade unha caña, invito eu. Ou se podedes pechar o bar, que a festa vai ser na praza. Xa, pero... Niña máis eu non che temo o corpo para festas, hoxe. Así non fala un mariñeiro que andou polos sete mares, Andaría. Sabes unha cousa, o mar non ofende. Non, mirache os ollos, falache de home a home e o carallo. O mar é moito petróleo. Bravo ás veces, pero logo torna manso. Non era así? Que queres dicir? Escoito cousas e saco conclusións. É o meu traballo. Conclusións? Pois, niña máis eu xa sacamos todas as conclusións que tiñamos que sacar. Sí. Parece que somos xente ruín e non estamos preparados para ser pais. Adoptar un fillo é un proceso longo, Belinda. É complexo, moitas veces doloroso. E vos non sodes unha excepción. Xa, pero saber eso non axuda. Xa, é moito menos cando sentes que é a última merda do mundo. Pero veña, Veña que, Carlos? Se vos desanimades agora, como pensades resistir un traballo que dura toda a vida? Se non aturades unha entrevista, como pensades ter a carrase que fai falta para educar un fillo? Ser pai ou nai pode ser calquera cousa menos un camiño de rosas, Eu diso non sei nada, pero é que hoxe rín un pouco filosófico. Veña, tomade unhas cañas, invito eu. A ver, colle un campano. Veña. Vamos coller un campano, lo. Pouquiña pa min. Benvida, miña señora. Esta alcaldía, recollendo o sentir de todos os veciños, deséxalle unha feliz estadía. E puñémonos ao seu servicio pro que precise. Nena, as flores, as flores. Seguramente hai un malentendido, alcaldesa. No, claro, miña señora. Xa sabemos o que ven os Potosás. A nosa intención facilitarlles cousas. Moi agradecida, pero o meu traballo require dunha certa discreción. Faltaría máis. Outra cousa non lle verá en Potosás, vará. Mira, que se fale, que non cousa. Pero este asunto non é de dominio público. Afecta a intimidade das persoas. Xa entendo. Por certo, como se chama? Greta. Dona Greta, foi a... Como lle decía, dona Greta, Potosás é unha comunidade primitiva. Xa ves, aquí non hai segredos. Sí, comprendo, pero de todos os hechos, isto parece un pouco demais. Non lle digo que non, pero que sí. Veña. Empezamos por un coto de... Fan unhas labores vinculadas. Impresionante. Miña nai, como sou eso, Como son os europeos, aí os tedes. Ai, pobrecitos. Non saben onde se meteron. Como non remate todo no xulgado, de todo vai ben. Que va? Estes son jatadas de Portosás. Sí, jatadas. É unha fraude masiva. Mesmo Helena embarcada con Ladislao. Non, isto é o que sei. Isto, como che diría eu? É troula de Portosás, xogos de supervivencia, como dicían os militares, como era? Unha comunidade, obrigatoriamente, necesita un inimigo común. Xa, os europeos, non? Os europeos, os de Cormello, o Demo... Eso é teatro, puro teatro. É unha fraude, Belinda, é unha fraude. Son jatadas inocentes de todo, É facer teatro. Sí, xa. Jatada máis teatro venche dando fraude.
fantástico. Eso significa que eu xa non pinto nada aquí, ó. Sei en que hora me tentaría a min o demo, pero estaba visto que unha cousa tan moderna en Portosás, claro, non podía funcionar. Tens razón, pero eso sí, teño unha montada de carallos. Ti biches a comparsa? E meu irmán Paco, bárbaro. Calor, ata meu pai me desfixo os armarios todos da casa buscando roupa. Hai que recoñecer que Ladislao é todo unha estratega, eh? Mira, era o que me faltaba por escuitar, sabes? Ah, mira, por aí van. Vamos ver. Corre, corre. Home, María, as cosas hai que tomalas como veñan. Seguro que non queres ir mirar. Teño cara deso. Home, eu só dixen para rebaixar un pouco a tensión. Mira, me falte Cristo, eh? Se non vos boto daqui a patadas. Fora daqui. Largo. Fora. Como está a vista, non lle é gran cousa un portiño pequeno quitadallón. Si, normal, tamén Portosás é unha vila pequena. Unha vila pequena Portosás? Si, muller, ben se pode ver. Ai, muller, como se nota que non é vostede daqui. Unha vila pequena Portosás. E logo vostede non conta o mar. Como di? O mar? Ale, nens, que non sei que dixo que isto era pequeno, así que veña. Para casa que non temos todo. Tranquiliño, Que agora non te vas a facer tan fácil de nós. Os billetes que? Que billetes, nin que billetes, só. Que a mí me daches de menos, Dachme 2.000 a máis. Non me rompa la cabeza, aguántame aí. Sí, Lois, que teño que... Se vos doisen os pés como me doen a min destas socas xa veríades. Pero claro, vos nada, non vos tedes que levar socas destas de diseño, de marca, non? Nike. Sí, Nike vos matriculou. Ai. Ese debe ser un traballo moi delicado, artesanal. Será. Vostede terá navegado por todo o mundo. O mundo acaba onde empeza o mar. Entón que é o mar? O mar? O mar é unha illa de auga, arrodeada de ceo por todas partes. Unha illa. Visto así? E que é o que hai que ver? Quero dicir que é un punto de vista. E xa ve, os velliños están moi integrados en Portosás. Si, tan integrados que en vez de apiollar, dámoslles cargos no Consello. Ou algo así. Cricas, medio. Dona Greta, eu quería falar dos ejos dos cantares. Xa. Os personaxes pintorescos como este Sejiño tamén están integrados na nosa comunidade. Ainda que ás veces, dígolle a verdade, non hai cartos que cheguen para mantelo. Hello, Ai, eu quero xa sei. Ti era turista, que é a turista típica que temos na Vila Paco. Ven polas clases de cantares de Sejo. É Brona riquísima daqui. Paco, dalle que son Sejo e Chosco. Mira na praia, Gary. A tua jamela. Vina eu primeiro. Muñeira de Freixido, en clave de nubes. Vai, 1, 2, 3, fora, jora. Gustoulle o faro, ten unhas vistas preciosas, non lle parece? Si, moi bonito. Un pouco lonxe. Sí, senta. Claro, é que non está afeita. Seguro que en Bruxelas ten coche oficial con bandeiriña e todo. Dígame unha cousa, dona Greta. Que impresión está a levar de Portosás? Porque vostede terá visto unha morea de cousas por eses mundos, pero claro, Portosás... Sí, Perdón, estou impresionada. Pois aí, ven. É a primeira vez que me acontece algo así. Claro, muller. Tamén é a primeira vez que están Portosás. Díjame, dona Greta, como é que fala tan ben o galego? Falareino como a todo mundo, digo eu. Ai, si, pero sendo sueca, non me diga que non é un chisquiño extraño. Sueca? E logo teño pinta de sueca. Non, eu son de Monforte. De Monforte? De Monforte, hai que ver cada cousa. Ai, mellor así. Sendo da terra, digo que non haberá que andarse con tantos miramentos. Non, moito mellor. Porque sendo de Monforte podemos falar o dereito e clariño. É como pensei eu que era sueca. Con acento mellor, non, papá? Como bajamos que xa están escuchadas. Sí, bueno, sinto moito, pero non podo deixar a entrevista que teño pendente. Pero vai marcharse... Percebes que veñen a vou? Agradecolles moito todo este regalo.
foron vostedes moi amables, Pois pero... cuidado co banco. Sinto moito, pero teño que deixalos. Eu con quen teño que falar é con Petróleo e con Belinda. Veña con nós. Veña con nós. Petróleo máis Belinda. Unha parella moi integrada. Ai, xio. Terceira ocasión infunda, E presento a miña demisión irrevocable. Vaya palabra. Pero ten que ser. Adiante. O momento está aberto. Hello, ser vostede Mary Addis? Eu sí. Yeah? Okay, my name, excuse me, nome meu, ser Pamela Pidget. Okay? Ai, sí. Pero pode chamarme Pam. Ah, moi ben. Okay, very well. Moi ben. Okay. Pois nada. Que nada, Pam era. Okay, Pam, yeah. Pam, que eu fixen o que estaba na miña man, pero non puiden evitar ese espectáculo que se montou aí. Okay. Entón, pois, empecé a escribir aquí, pero... ¿Puedo sentar? Senta, Okay. perdón. Thank you. Yeah, okay, espectáculo, música, celebración community, yeah? Non turistas, non extraños, pero men que era home. Non, un home. Menhui, ok? Ai, Menhui. Menhui, moi amable. Al dizer-me onde está Mary, yeah? Sí. Mai ben, yeah, mai encontrar a Mary. Sí, Okay. aquí somos así, somos moi amables. Mary festa people, moi primitive, ok? Sí. Que celebrar? Ai, que che gustan as festas primitivas? Oh, yeah, very much. Ah. Mai interessar anthropologic folks. Ok? Ai, sí. Pois aquí en Portosás, outra cousa non, pero o folclore levámono na alma. And you non participar, Mary? You are a dancer? Pois non, mulher, non. Non? Eu non. Eu teño horario europeo. Ok. Sí. Antón... Papéis, moitos papéis, proxectos... Yeah. Antón, you and me non poder visitar as empresas de Portosás? Pois non, porque teño aquí unha morea de proxectos que se os queres ver... Ok, yeah. You ensinar Pam proxectos, please. Yeah, Pam proxectos, ok, yeah. Estás me entendendo o que te estou dicindo? Yeah, proxectos. Aquí hai-nos. Ok? Very well. Sit down, please. Moito traballo. Very well, ok. Brenda, para. Fai favor, para. Non lle deas a cabeza coa da oficina que ainda te vas facer mal. A ver, que queres ti? Miña Rula, un neno ou unha nena? Un neno. Pois xa está. Mira, eu cando estaba embarcado, isto nunca te contei, pero ás veces chegaba así unha encalmada que non tiñas nada que facer e puñame a pensar así en ter rapaces, non? E mira, ti, sempre pensaba en ter un neno, ter un home, un igual para falarlle de home a home, toda esa merda que dicimos os homes, non sabes? E despois, pois, apareces ti e dixoche unha cousa, se pudera ter un fillo agora, gustaríame que fora como a ti. Gustaríame ter 3, 4, 5 mulleres como a ti. Ai, papi, que lindo. Pero que non podo quitarme da cabeza, non podo quitarme da cabeza que me tin a pata ata o fondo. Pero xa está, esa tipa ten todo anotado, dominicana, exprostituta, emigrada, mal senio. Eso está todo mal. E aparte é unha bruxa, papi. Pero xa está. Esa tipa... Para vir a xuntame, bailaba la cara, bailaba la cara, bailaba la cara, Halloween. Hola, Belinda. Que tal? Non contábamos con vostede, pero... Preferín chegar de sorpresa Claro. así. Que esperaba? Topar algo extraño, non? Claro. Calquera cousa, menos este recibimento. E agora, se me permiten, gustaría meter unhas palabras con Petróleo e Belinda. Sós, se pode ser. Pero xa hai confianza, muller. Aquí onde me ve,
máis que unha alcaldesa, soño unha nai para os veciños. Ou non é, Petróleo? Sí, ou a madrasta e a bruxa todos xuntos. Petróleo prácticamente é irmán meu, tendo en conta ademais o meu estatus xurídico, porque eu son o letrado del. Aquí onde o ve é o meu fillo. Un fenómeno, unha eminencia. Aí ten razón o vello, aí ten razón o vello rapaz. É o único picapreitos que temos en Portosás. Se non lles importa, gustaríame falar con Petróleo e Belinda. Só, se pode ser. Gracias. Agradeceríalles un pouco de auga. Como non, si. A Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira. Sí, que lles parece se sentamos? Sente... Como non? E perché? Un poquinho pa diante aí. Gracias. Ai, levo toda a xeografía de Portozás nas pernas. Ui. Sabe a gloria que sei de mi madriña. É que vai moita calor e... Teño que recoñecer. Carlos tiña razón. Carlos? Quero dicir, vostedes tiñan razón. Realmente Portozás é como unha gran familia. Ve, Sí, que pensou que estábamos mentindo, non? Non é iso, pero estarán de acordo que é un pouco exagerado. Todo isto, este recibimento, a unanimidade total. Pero todos coinciden en que vostedes son a parella ideal para adoptar un neno. Ai, a Greta tiña carbo, Unha morrera está a aprender. Mira o Petróleo. Dona Greta para aquí, Dona Greta para lá. Dixo eu, non habería ajo entre eles que... Pensas que... Sendo el mariñeiro era de Monforte, xa me diredes vos. Pero non esquexades que é unha funcionaria da Unión Europea. É iso que ten que ver. Unha muller viaxada. Ai, quen sabe, xa lá por Bristol ou Copenhague ou... Sigue falando deso de Copenhague que me interesa. Para Elena hai emocións de bondo en Portosás. Community palillando. Aquí ven a máxima autoridade. Ok. Celia, presento a Pamela Pichete. Pichete. Pam. Ela é comisionada pola Unión Europea e ven para verificar os proxectos de desenvolvemento. Ela é a nosa alcaldesa, Celia. Mai prazer, Celia. Mai desculpa. Igualmente. Non. Ti non tes por que te desculpar hoy. Que te hará máis por eso. Sí. Os que temos que desculparnos somos nós porque non sabíamos no día que viñas. Chegou no momento xusto porque íamos comer. Vostede xantou. Comer. Ir. Non. Moito traballo, ok? Moita fame. Veña a comer, sabe? Tin tranquila, que sei que lle gusta moito people, antropolóxico e folques e non sei que máis. E logo, quen é a que está co Petróleo? Que petróleo? A de Monforte. Que Monforte, pasa a comer, vamos. Perdona, ven. Xa non sei o que pasa. Vamos comer por aí e... Pan, que gusta? Pan. Rico, Botei un pouco viño. Non está nas miñas mans incluílos na lista de adopción, xa o saben. Pero sí podo adiantarlle a conclusión do informe que vou presentar. Evidentemente, o pasado biográfico de vostedes dous non é o mellor aval. Aínda así, hai poucas cousas das que unha poida estar máis segura. Unhas persoas tan queridas como a vostedes pola comunidade, por forza teñen que ser uns vos pais. Portozás parece un paraíso pensado para educar un neno. Mesmo un chisco pintoresco demais pro meu gusto. Pero vou propoñer no meu informe que sexan incluídos na lista de adopción. Iso sí, pode pasar moito tempo antes de que se tome unha decisión definitiva. Moitas grazas, dona Greta, moitas gracias. Perdón polo mal xenio. Teñen moita sorte. Moitas grazas. E moitos amigos a mirar por vostedes. É que... Vai, que sí, temos moitos. Pois alégrome moito polos dous. Sí, señor. Ninguén non merece máis que vos. Aló. Ai, mira, unha cosa, como era aquilo do Mar Bravo, do Mar Manso, que non me quedou a mí. Non sei. De que falas? De que falo? Falo da tua amiga. Non, a amiga non era como era, lindiña, era... Coñecida. Era unha coñecida, Greta García, ela non... E ti tamén, cabrillos. Pero isto que é unha conspiración ou que... Veña, non te fajas de novas, neno. Es un sol.
Gracias. Alégrome moito. Es un anejo, meu home. Ara, xa está, bonda, tanto bico. Agora que xa pasou todo, telo que admitir, María. A idea de Ladislao era caralluda. Sí, por eso quedou na casa agora, por favor. Sí, ó. Foi un plan tan caralludo que casi fecho o quiosco. Tens que perdoarme, María. Non sei onde tiña a cabeza ese día para deixarme guiar por ese que xa non sei como chamarche, nena. Un trapalleiro. É pico seguido, Son che raros os europeos estes, Mira que ser alérxicos ao marisco a quen se lle conte. E máis sendo de balde. Millor, así tocou a máis. O día de hoxe vai pasar a historia de Portozás. Sí, isto merece ser contado polo menos por un sejo destes de Cantares. Habendo marisco de balde, eu póñeme. Dixo eu, Celia, isto das mariscadas por conta do Consello vai seguir... Quieto, Ramón. Eso, fui conxuntural, A ver cando van volver eses europeos. A ver, alguén non sabe? Son che boa xente. Non terás o teléfono desa tal Pam. Quería xogar unha brisca con ela que... Ai, mira, nena, teu pai, de vello bailarín. Vamos, Paula, que tu pai está se volvendo cosmopolita. Sí, por certo, deso temos que falar ti e máis cedo tamén. Adeus. Aí te vai aquí. Anselmo, Ti dirás, Pitusa. tomei unha decisión. Alégrome. Vou a Canarias. Acabo de mandarlle un telegrama a Currás. Pois, falo que debes, Pitusa. Atoparásme aquí cando volvas. Se é que volves. Aunque son sejo e chosco dun ollo, ven bexos de fora a rogarlo lo chollo. Por esos pobres xa estamos fartos, que veñamos de sempre a rogarnos los cartos. Por eso de Europa queremos chuchar, carríen a xarda